Reunímonos máis de 3.000 persoas en Santiago nunha manifestación baixo o nome Galiza non se vende. No manifesto daquela convocatoria dicíamos así: desde a Guarda a Ribadeo, desde o Caurel a Terrachá, un terremoto de especulación e depredación da terra e do mar está destruindo a nosa natureza, a nosa paisaxe e a nosa forma de vida. Está destruindo, polo tanto, a propia identidade de Galicia. Soou a hora de dicir abonda. Hoxe, en este acto organizado polos colectivos integrados na plataforma A Ría non se vende, queremos amosar a nosa preocupación e solidariedade polo que está pasando naquela querida Serra do Courel. Temos a sorte de contar aquí hoxe con nós, entre nós, con compañeiros de SOS Caurel. Para eles pido vos un aplauso. Os que nacimos e vivimos ao redor desta preciosa ría sabemos ben o que é a destrucción da paisaxe e do medio. Recheos, portos deportivos, campos de golf, urbanizacións romperon totalmente ou parcialmente aquel paraíso da nosa infancia, para algúns algo lexana. Cando eu fun por primeira vez ao Caurel, tiña 18 anos e xa choveu bastante, quedou grabado para min, en min, para sempre, aquel lugar como a naturaleza en estado puro. Aquelas fragas e aqueles soutos acompáñanme toda a vida cando penso nun sitio verse sin manipular pola man do home. Desgraciadamente iso xa non é así, e por iso están aquí estes compañeiros que son os que, mellor que a min, van a explicar o que está pasando. E está pasando de sempre. Aqueles para o que nada ten valor, porque todo ten prezo, están destruindo tamén aquela serra. Deixo vos os compañeiros de SOS Caurel.